Sabedes os iogures estes para beber que veñen en moteciños pequenos? Vaya, non son iogures, son leite fermentado, porque os iogures son outra cousa. Pero sabedes que hablo falo, non? Estes que son defensas que anuncian... Os Actimel, vaya. Pois se vedes o anuncio do Actimel, veredes que no anuncio, con letras moi grandes, anuncian que teñen LK6 monitas. Incluso lembro aquel anuncio de antes que dicía LK6 monitas, equipo Actimel. ¡Aquí el equipo Actimel! Pois ben, é certo que teñen LK6 e é certo, ata certo punto, que son vos para as defensas, porque así se poden anunciar. Pero unha cousa non ten que ver coa outra. E explícome. Os Actimel teñen unha cousiña, uns bichiños, chamados LK6 monitas, que agora se chaman LK6 Danone, porque sabedes que os publicistas les gusta moito facer isto, non? Como aquilo de Mr. Proper foi al principio, ahora se llama Don Limpio. Mr. Proper fue al principio, ahora se llama Don Limpio. Pero estou vindo do tema. Os LK6 Danone. Os LK6 Danone son unha cepa das bacterias LK6 que están patentadas por Danone. Teñen eles a patente. Existen outras marcas brancas que teñen outro tipo de LK6, pero Danone ten un propio que patentou el. E non está demostrado, baixo ningún estudo científico, que realmente sexan bons para as defensas. Non son malos, pero non hai evidencia científica que avale que sexan bons, que melloren o sistema inmunitario. Sí que é certo que poden ser bons para a biota intestinal, pero tampouco está demostrado que sexa mellor que as bacterias que pode ter, por exemplo, un yogur natural. Entón, por que se anuncian como que son bons para o sistema inmunitario? Pois vamos botar unha ollada entón á embalaxe. Vedes que na parte de arriba aparece Actimel, cun LK6 Danone e vitaminas B6 e D. E se vedes debaixo está o eslogan, e detrás da palabra defensas ten un pequeniño asterisco, aí de maneira ínfima, que case non se percibe. Pois ben, vamos entón mirar onde nos leva ese asterisco. Se mirades na parte de abaixo non está, está nun lateral, ali agachadiño, de maneira que non se ve ben, e pon o seguinte: as vitaminas B6 e D contribúen ao funcionamento normal do sistema inmunitario. E aí é onde está o truco. Porque sí é certo que as vitaminas B6 e D contribúen ao sistema inmunitario, porque a evidencia científica que o demostra, e porque así o admite a Autoridade Europea para a Seguranza Alimentaria. Pero vamos mirar entón a información nutricional e vemos que realmente a cantidade que ten de vitamina D é un 15% da cantidade diaria recomendada, que é 3 veces menos que o que ten, por exemplo, a banana. E a vitamina D ten outro 15% da cantidade diaria recomendada, que é 3 veces menos do que ten o atún en lata. Entón, ten estas vitaminas? Sí, tenas. E é bo para o sistema inmunitario? Pois o é bo. Pero é necesario? Non, porque con a dieta equilibrada xa temos cubertas sobradamente as necesidades diarias de vitamina D e de vitamina B6. Entón non fai falta. E ollo, estou falando moito de Danone, pero isto non é exclusivo de Danone. Se vamos a unha marca branca, como por exemplo Hacendado, tendes aquí en embalaxe de Hacendado, vedes que incluso teñen unha publicidade máis rastreira, e se vos fixades, o asterisco, en cor branca, está disimulado e parece unha pinga de leite máis dentro do que é a embalaxe. Entón, se vos gusta o Actimel, se vos gusta como sabe, ou se vos é cómodo ou as vosas movidas para querer tomalo, tomadeo. Mal non vos vai facer. Pero non vos deixedes enganar, porque non é bo para as defensas. Saudiña.